Continuación, vostede vai escoitar unha conversa entre dous amigos 2 veces seguidas. Tome as notas que precise. María, e que tal a fin de semana? Fuches a ese restaurante do que che falaran? Sí, e a verdade é que estivo xenial. Está ao pasar Carnota, nun lugar que se chama Caldebarcos. Por aí a paisaxe é impresionante, encántame. Sí, e a comida xa non che digo. É un restaurante cunhas vistas incribles á ría. Chámase A Lareira do Areal. Para chegar a el hai que facelo a pé, porque non poden pasar os coches. É un lugar moi tranquilo, escoítase o mar, é perfecto. É moi acolledor, pequeniño, de pedra. As diferentes estancias da casa están habilitadas como comedores, todo decorado con moi bo gusto. En fin, un lugar para desconectar. Vaya, iso soa ben. E a comida que tal? De maravilla, Xiao. Seguro que che ia gustar, porque o peixe e o marisco son as súas especialidades. Nós, como éramos 6, probamos varias cousas, e todas riquísimas. Croquetas de marisco, mexillóns recheos e polvo con ameixas, iso de primeiro. E despois tomamos peixes á grella, que varían dependendo do que collan os pescadores do lugar cada día. Nós tomamos robaliza e rodaballo. Pedro e Paula, que xa sabes que son máis de carne, pediron unha fabada, que sei que foi a mellor da súa vida. Mi madriña, pois sí que comestes. Sí, comemos. Estaba todo boísimo, todo moi fresco e moi ben cociñado. Mesmo as sobremesas, ricas, todo caseiro. Pois estánme entrando ganas de visitar a Lareira do Areal, e xa hai tempo que non me achego ás nosas rías. Sí, seguro que che vai gustar. A máis, os prezos son moi razoables. E ao rematar de xantar, fixemos unha ruta por uns carreiros ao carón do mar. Pasamos un día estupendo. Temos pensado volver. Pois para a próxima, contade comigo. De acordo. Quedas anotado, Xiao? María, e que tal a fin de semana? Fuches a ese restaurante do que che falaran? Sí, e a verdade é que estivo xenial. Está ao pasar Carnota, nun lugar que se chama Caldebarcos. Por aí a paisaxe é impresionante, encántame. Sí, e a comida xa non che digo. É un restaurante cunhas vistas incribles á ría. Chámase A Lareira do Areal. Para chegar a el hai que facelo a pé, porque non poden pasar os coches. É un lugar moi tranquilo, escoítase o mar, é perfecto. É moi acolledor, pequeniño, de pedra. As diferentes estancias da casa están habilitadas como comedores, todo decorado con moi bo gusto. En fin, un lugar para desconectar. Vaya, iso soa ben. E a comida que tal? De maravilla, Xiao. Seguro que che ia gustar, porque o peixe e o marisco son as súas especialidades. Nós, como éramos 6, probamos varias cousas, e todas riquísimas. Croquetas de marisco, mexillóns recheos e polvo con ameixas, iso de primeiro. E despois tomamos peixes á grella, que varían dependendo do que collan os pescadores do lugar cada día. Nós tomamos robaliza e rodaballo. Pedro e Paula, que xa sabes que son máis de carne, pediron unha fabada, que sei que foi a mellor da súa vida. Mi madriña, pois sí que comestes. Sí, comemos. Estaba todo boísimo, todo moi fresco e moi ben cociñado. Mesmo as sobremesas, ricas, todo caseiro. Pois estánme entrando ganas de visitar a Lareira do Areal, e xa hai tempo que non me achego ás nosas rías. Sí, seguro que che vai gustar. A máis, os prezos son moi razoables. E ao rematar de xantar, fixemos unha ruta por uns carreiros ao carón do mar. Pasamos un día estupendo. Temos pensado volver. Pois para a próxima, contade comigo. De acordo. Quedas anotado, Xiao?